Boas tardes a todos. No día de hoxe falaremos sobre como facer tuppers saudables e ao final deixareivos un menú equilibrado coas comidas de luns a venres en tupper. Chegou o verán e temos connosco o bo tempo, polo tanto, comezamos a pensar en ir a pasar o día á praia, á piscina ou á montaña. E se queremos levar a comida connosco, que podemos preparar para que sexa fácil de transportar, pero que ao mesmo tempo sexa saudable? Bueno, pois para comezar, temos que ter claro que a nosa alimentación ten que basarse principalmente en froitas e verduras. Polo tanto, para preparar o tupper, vamos a ter como referencia o plato de Harvard. O plato de Harvard é este que temos por aquí. Compónse a mitad do plato de vexetais, un cuarto do plato de hidratos de carbono e un cuarto do plato de proteínas. E que alimentos vamos a introducir en cada grupo? Bueno, pois nos vexetais vamos a introducir todas as verduras, todas as hortalizas e ademais tamén a familia dos cogomelos. Nas proteínas vamos a incluir as carnes, o peixe, os ovos, os froitos secos, os lácteos e as legumes. E nos hidratos de carbono, os cereais integrais e os seus derivados, como a pasta integral, o arroz integral, e os tubérculos, pero estes teñen que ir ou cocidos ou asados, xa que hai que evitar consumilos fritos, como son a pataca, a yuca ou o boniato. Hai pratos moi típicos do verán que se adecuan perfectamente ao tupper, como poden ser a ensaladilla rusa, a ensalada de arroz ou a ensalada de pasta, pero é preciso modificalos lixeiramente para que sexan totalmente saludables, que é o que vamos a ver agora a continuación. Por exemplo, na ensalada rusa sería preciso engadir máis cantidade de verdura que de pataca e botarlle bonito en lugar de atún, xa que o atún é un peixe moi grande que ten altas cantidades de mercurio e pode ser tóxico para a nosa saúde. E a hora de aderezala, en lugar de utilizar maionesa, deberíamos de utilizar aceite de oliva virxe extra e vinagre. Para facer a maionesa, se a facemos na casa, tamén pode ser unha salsa saudable. O importante da maionesa é que a fagamos con un aceite de oliva virxe extra, xa que é moitísimo máis importante a calidade do aceite que a cantidade. É moi sinxelo facer unha maionesa na casa, simplemente teremos que cascar un ovo no vaso medidor, un chorriño de vinagre, un pouquiño de sal e unha boa cantidade de aceite. Teremos que, coa batidora, triturar todo de forma constante e a baixa intensidade para que non se corte e xa temos. Se estamos pensando na ensalada de arroz ou na ensalada de pasta, é moi importante facer fincapé na modificación das proporcións que forman estes platos. É dicir, ten que levar máis cantidade de vexetais que de arroz ou de pasta. E tamén é moi importante recordar que o arroz e a pasta deben ser integrais. Unha cousa moi importante nestes dous platos tamén é a calidade da proteína que lle añadimos. Debemos de deixar de lado os típicos pauiños de cangrexo ou xamón de York que utilizamos de forma habitual nestes platos e darlle prioridade ao bonito, ao ovo, a peituga de pavo ou de pito pero fresca e a prancha en lugar de fiambre. Ademais, tamén é unha moi boa opción neste tempo facer ensaladas de pasta de legume, xa que a día de hoxe podémolas atopar a pasta de legume en calquera supermercado e é unha forma moi sinxela de consumir os legumes no verán. Aquí o cuidado que temos que ter é de non añadir proteína animal a maiores, xa que a pasta de legume xa forma a proteína vegetal. E se ademais a ensalada de pasta de legume e añadimos pemento vermello cru ou froitas, estaremos aumentando a cantidade de vitamina C e con isto aumentaremos a asimilación do ferro das legumes. Unha opción moi interesante para levar a comida en tupper é facer ensaladas en tarros de cristal. Trátase de meter todos os ingredientes da ensalada nun tarro de cristal de forma que queden compactos, tapamos e non se moven. Pódense, ademais, gardar incluso durante 2 ou 3 días de forma perfecta.
O primeiro que necesitamos é ter un tarro de cristal. Se a ensalada vamos a consumir fora da casa, como é o caso, porque a levamos en tupper, o primeiro que vamos a botar no tarro será o aliño. O que queiramos, pois tanto aceite, sal e vinagre, como incluso podemos utilizar pois algunha especia ou outro tipo de aliño para a nosa ensalada. Despois do aliño, vamos a introducir os alimentos que sexan máis húmedos e máis duros, como pode ser o pepino, o tomate, a zanahoria, o pimento. No seguinte eslabón, vamos a introducir os hidratos de carbono, é dicir, pois ou a pasta, o arroz, a quinoa, o maíz, a pataca. No seguinte piso van a ir as proteínas, pois xa sexa as legumes, uns garbanzos, unhas lentellas, ou a carne, o peixe, o ovo, os froitos secos. E por último vamos a introducir as follas verdes, a leituga, a espinaca, canónigo, endivia. Pechamos o bote e queda compacto de forma que o aliño non estropea o resto dos ingredientes e se nos gardan os alimentos, pois, como vos decía, ou para ese mismo día ou incluso para consumir ao día seguinte ou os 3 días. É unha forma moi fácil de levar a nosa comida nun tupper e ademais que nos ocupe moi pouquiño espazo. Agora, a continuación, vos a deixar o exemplo de menú con comidas en tupper de luns a vernes. Espero vos nos comentarios para resolver as vosas dúbidas.